Este cartel perdeu todo o seu significado nesta xornada na que tocar, ulir ou escoitar son parte fundamental da experiencia. Un grupo de membros da ONCE achegáronse hoxe ata a illa para coñecer o patrimonio e a historia da conserveira Godai. Foron guiados a través dos sentidos por alumnado de turismo do Carlos Oroza de Pontevedra. Pensamos que ya que no pueden ver, que tendríamos que usar los otros sentidos para que así puedan, identificar las cosas, sentirlas, tocarlas y olerlas. Y pensando a medida que vamos haciendo nuestros discursos para poder contarles lo que íbamos a decirles, relacionamos distintos objetos con esas cosas que íbamos diciendo, como por ejemplo la adorna que tengo aquí, que se la dimos a tocar para la explicación que hicimos de cuando traían el pescado, en estas adornas tradicionales. Unha experiencia que permitiu a este grupo coñecer dun xeito diferente a illa e a súa historia mariñeira. Para nós é unha maravilla porque eu teño estado aquí na illa e desconocía totalmente isto. E gracias a estes rapaces os estudios deles, pois estamos comprendendo o que foi a illa, o que tuvo nestas fábricas e todo isto que nos están explicando. A sensación é volver moitos anos atrás, tocando as latas, sentar onde se sentaban, traballar como traballaban descalzas prácticamente, e a sensación é maravillosa. Para que esta experiencia fose completa para este grupo da ONCE, o alumnado leva tempo traballando na proposta. No Carlos Oroza hai anos que organizan este tipo de actividades, pero é a primeira vez que a fan na Arousa. Unha práctica de fin de curso ás portas xa de converterse en guías oficiais de Galicia. Sí que houbo os típicos nervios, emoción, pero tratamos de facer sobre todo que fose un rato agradable. Isto é unha práctica máis, non é un resultado, e queríamos introducir todos os sentidos, disfrutar, e creo que se está producindo, que houbese música, que houbese o olfato, que houbese tamén o son da caracola, que podestes escoitar antes. O grupo tamén foi recibido en Godai por membros do goberno local que celebran esta proposta que lles permite divulgar entre todos os públicos o patrimonio e a historia insular. Para nós, pois é un punto a favor, porque é unha nova visita guiada, diferente ás que estábamos facendo, e vense a unir un pouco máis as visitas guiadas que estamos realizando dentro da conserva como exterior, e tamén posta en valor cultural e patrimonialmente do que son as fábricas de conserva hoxe en día. A actividade rematou botando man do sentido do gusto cunha degustación de produtos do mar elaborados polo alumnado do ciclo de restauración do Carlos Oroza.